Corrido a cova, eu coñecín a moitas das persoas que estades aquí, coñecín as súas vidas e as súas historias. Eu subía, pasaba polo bar do Pancho, está aí a Lourdes, que contábame a meu pai a vida do Pancho. Iba subendo, estaban pois o Florencio, o pai do Flor, o Bento, a Marina, o Santiago do Cabucho, a Isabel, os meus padriños, o padriño e a madriña que xa non están, o Luís do Pirinó, seguía subindo, e cando chegábamos a cova, elí estaban, a veces chegaban antes, outras veces chegaban máis tarde, toda esa xente do barrio da cova, da nosa cova. Estaba allí, chegaba o Andrés, o seu pai, o Xe, que tiña unha cova allí. En ese momento empezaba algo que ten moito significado porque estamos agora. Era un sentimento como de anfitrións, porque eles xogaban a ven a tomar un vaso a miña cova, eu vou a túa. En ese momento empezaba como un debate que cual viño era mellor. Era como, bueno, pues formaba parte un pouco de ese ir a cova. A cova sempre foi, na miña vida, como un lugar de festexo. Primeiro festexaba ese momento de unión con meu pai, pero logo, pois evidentemente, a resta da familia, moitos días, moitos domingos, sobre todo, xuntábamos elí, pois para celebrar, ou para estar, simplemente para estar. En ese momento, tamén o meu pai e a miña mai, porque a cova creo que era da miña mai, contábanos a verdadeira historia da cova, dende que na fixo, como se fixo, falábamos de todos esos antepasados que interviron, bueno, pues nese resultado final que a cova.